cuarta carreira, un tempo de 1:21.8. Bueno, pues non está xa aí cerquiña, a esas 9 décimas de diferencia. Bueno, como vedes, agora brilla o sol, agora xa o asfalto sí podemos dicir que atópase nunhas condicións de seco máis importantes, e isto vai permitir correr un pouco máis. Dicíanos Luis Barracuda, como conocedes todos, dicíanos, eu creo que coñecendo un poquinho a Senín, el compite contra sí mesmo, el compite, bueno, pois con ganas de rebaixar os seus propios tempos, e o que ten que facer, ten que sair a correr, ten que sair a reventar o crono, mellorar isto. Non temos a presencia de Alexis Viéitez, como comentábamos xa na anterior manga, onte tivo problemas xa na manga de adestramentos, na primeira manga de adestramentos, problemas no seu fórmula, nese bautizado Celtic. Comunicado de Alexis Viéitez nas redes sociais manifestando a súa fartura, a súa desazón respecto a esta montura, dicindo punto final para esta unidade. Bueno, pois veremos que sucede nas próximas datas. Aquí quen está como segundo mellor tempo é Jorge Fernández Vilarchao con 1:33.9, Pablo Rey terceiro tempo 1:34.5, Abraham Vázquez 1:35.2 e Jorge Pérez 1:40.3. Jorge Pérez 1:40 que ten ganas de correr, que ten ganas de amosar, que tamén pode ser rápido co Porsche, que xa se asignou, é verdade, que por incomparecencia de Jacobo Senín, pero asignouse a victoria da segunda carreira oficial, e que hoxe ven con ganas de dalo todo, de demostrar que o Porsche corre moito, que se pode meter por delante de fórmulas, que se pode meter por delante de CMs. E bueno, pois así, co seu carácter inquieto, co seu carácter que sempre está disposto a facernos disfrutar nos tramos de montaña, nos tramos da montaña galega. A espera do paso por meta do primeiro participante, como os decía, neste caso Jacobo Senín. Non sei, Luis, como estamos de tempo, como estamos respecto a saída. Se nos dá tempo a botarlle un ollado ao trazado. Vamos a ver se así vos deixamos con este trazado, agardando que chegue o primeiro dos participantes. Jacobo Senín, ca barqueta Nova Proto NP01. Tiñamos en pantalla o primeiro dos participantes, o dorsal número 51. Corresponde ao señor Sito, acompañado polo seu copiloto na modalidade de regularidade. Ese único participante en regularidade nesta data da montaña galega, que, bueno, pues loita contra si mesmo, loita sin máis, non loita contra o crono como os demais. E vamos a ir desplazándonos, vamos a ir detrás de Luis para ir recollendo as testemunhas de todos os pilotos. Xa temos 4 dos pilotos en carreira. E aquí temos os primeiros participantes. Sito e José Quintas.
Tamén vendo sobre... Vendo máis dos participantes. En este caso vamos pasar a Dani Rodríguez. Iremos pouco a pouco combinando a información na medida posible, pero sobre todo as declaracións dos pilotos, en este caso tamén copilotos, porque a modalidade de regularidade compites en equipo. Imos darlle deste xeito voz. Tempo de Dani Rodríguez co Opel Corsa B, 2.06.145. 2.06.145. Vamos a ver si ven aquí xunto de nós. E vamos pedir ya a nosa compañera de producción que vaya preparando os seguintes pilotos que se queden cerca da súa ubicación. Moi boa, Sito. Quédate fronte á pantalla, acompáñanos este rato. Único participante en regularidade, pero eso non quita que tiñas que facer ben as cousas. Buenas tardes, gracias por estar aquí con nosotros y darnos esta repercusión que nos hace falta, creo que a todos. Y Barracuda estuvo ahí y vosotros también estáis haciendo un trabajo bueno, os lo liasteis y eso yo creo que va a funcionar muy bien. Pues la verdad es que justo en el campeonato íbamos muy bien, siempre estamos en zona de podium y teníamos pensado salir en Ribera Sacra, entonces vimos una buena oportunidad, tener el Marbella que tenemos a las espaldas, nos diera muchos problemas en un rally, entonces dijimos, va, si hoy aguanta, en Ribera salimos con él, entonces aguantó y era lo más importante. Luego en regularidad lo hicimos lo mejor que pudimos, pero falta potencia, pero ya lo sabíamos, era importante acabar y eso lo hemos conseguido. Pues eso es lo que queríamos saber también, era la segunda pregunta que teníamos para ti. ¿Por qué o cambio de montura? Pero se ha quedado explicado. Imos ir avanzando, si te parece, Luis, con máis protagonistas para que a todos, gracias a vos. Vamos a chegarnos ata o coche de David Rodríguez. David, vente connosco, por favor. Vamos con o seguinte participante, en este caso Israel Lamas. Rai, vente connosco. Tempo desta cuarta carreira definitiva, 2.22.7. O mellor tempo co Ford Fiesta MK1 persoal na subida. Rai, chécate por aquí. Bueno, contanos como se deu. Desde logo, esta foi a carreira onde había que dalo todo, as condicións climáticas o permitían. A verdade é que sí, o sábado deslizaba moitísimo a carretera, sobre todo na zona do medio. Bueno, non se pode facer moita cousa. E hoxe a primeira tamén estaba mollado, pero bueno, ahora según foi pasando o día foi poñéndose bo asfalto e estas últimas dúas mangas, a verdade que daba gusto correr, o trazado é rápido. A verdade que ben. Fin de semana bo. Bueno, pues gracias. Vémonos despois na entrega de premios. Vamos a seguir avanzando para intentar coller o máximo de participantes, máximo de pilotos na meta. Bastidiante, Luis. Vamos buscando a Samuel Tellado. Temos xa por aquí. Vente connosco. Ahora sí. David Rodríguez, perdón. David, contanos, que pasaba no coche? Pois ahora mismo tuve un pequeniño conato de incendio nun cable, por suerte non foi nada, afloxouse un cable, fixo chispa e o ver fumo asustámonos un pouquiño, pero bueno, parece que todo ben, solucionado, así que sin problema. Un pequeno conato de incendio porque meteche un calentón ao coche porque marcaches o mellor tempo persoal da fin de semana. Mira, genial, non sabía. Estupendo. Pois sí, a verdade que ahora intentamos subir un poquinho máis rápido, había agarre, encontrei aí un punto quizá nunha curva que podía baixar un pouquiño, e a verdade que moi contentos. Ese sustiño solucionouse rápido, así que moi ben. Bueno, pues noraboa, mirámonos na ceremonia de entrega de premios. Moitísimas gracias. Imos buscando máis protagonistas, ahora sí, Samuel Tellado, co Citroën C2 GT. Vendo os tempos tamén, mellor tempo da fin de semana nesta cuarta carreira. 2.06.651. Como se deu a fin de semana? Complicada pola climatoloxía, non? Ayer moi mal, ayer para todos, creo. Non había, si montabas mollado iba mal, si montabas seco iba mal. Ben, hoxe ben. A primeira de entrenos para tantear e o resto xa daba para correr. Xa permitía. Oye, mirábamos nos diferentes mangas que recortabas muitísimo tempo aquí o amigo David. Sí, a ver,
Ainda que así non é un coche de montaña porque está diseñado para que está diseñado, e a montaña queda así moi grande, pero sí, intentamos adaptarnos a ele e sacarlle o jugo. Non hai máis, o que se puido facer non había máis. Bueno, pues gracias e continuamos buscando a opinión de máis protagonistas. Neste caso falamos de Francisco Pérez con este 206 XS, pillamos aquí aínda colocándose o mono, acabando de sair, fai calor aquí arriba, amigo. Bastante. Bueno, como has dado a fin de semana? Que tal as sensacións? Pois ben, ayer é un pouco complicado ca chuvia, pero bastante ben esta última principalmente. Ben. Mira, para informar aos espectadores, tempo para ti é 2:12, 2 segundos máis rápido que anterior, o mellor tempo do fin de semana, claramente. Pois sí. Agora esta última foi a mellor. Pues mirámonos abaixo no parque, nese parque pechado antes da ceremonia e buscamos máis protagonistas. Vámonos por aquí por fora, Luis. Buscamos ahora a outro home tamén que está presente aquí pola escudería Sampaio. Cruzámonos un pouquiño. Diego López con este 106. Diego, fin de semana complicada, sobre todo onte, porque a chuvia non contábamos con ela. No, a verdade é que eu mirar o tempo, non trouxen rodas de mollao ni nada e adaptámonos co que tiñamos. Ao final un tempo de 2:05 aquí, o tempo máis rápido, como están marcando todo o mundo, mellorando os tempos. Bueno, polo menos se pode correr nunha das mangas, non? Sí, agora disfrutámoslo, a verdade, cambiamos rodas e montamos, salimos con medias e moi ben. Agora estaba para correr. Bueno, pues desexamos de unha feliz continuidade dentro do campeonato de Galicia de montaña e mirámonos abaixo no Parque Cerrado. Moitas gracias. Buscamos máis protagonistas, vamos agora hasta Santiago Fernández con este saxo. Santi, moi boas. Boas por dicir algo, porque temos boa climatoloxía ahora, temos boas condicións para competir, pero viñamos falando cos compañeiros que onte un pequeno desastre. Onte a verdad que sí, que estaba o suelo moi delicado, pero bueno, non asumimos moitos resgos, bueno, nada, intentar polo menos acadar uns bons postos. E os tempos bastante ben, a verdad que agora esta manga última, a verdad que me foi moi ben. A pena de ayer coa chuvia e co suelo que estaba así un pouco deslizante, estaba un pouco complicado para correr, pero bueno, a verdad que es moi contento e moi ben. Pois noraboa por esta carrera, porque o tempo de 2 minutos 00.7, co cual, bueno, quedase as portas de paisar os 2 minutos. Pero bueno, o ano pasado cando corren aquí fixen casi baixei dos 2. Pero bueno, é o que che digo antes, o tema do piso non estaba moi a favor. Entón non estaba moi confiado, vamos. Nosotros, a verdad que moi contento, a verdad, xa che digo. Felicitamos por o resultado e imos continuar buscando máis protagonistas. Graciñas. Continuamos, pois mira, con unha das mulleres que forma parte da caravana da montaña en Galicia. Señora María Abalde. Bueno, digo señor, pues señora, no, da igual, aquí somos todos a señores e señoras, pero por categoría persoal. Dá gusto ver correr unha muller, a verdad que tires das que non melloraches ahora co bo tempo. A ti gustaste máis a chuvia? A verdade é que en chuvia síntome cómoda, creo que, bueno, sirve para aprender moito e onte a verdade é que era unha auténtica pista de patinaje sobre hielo porque era espectacular, en segunda marchaba o coche a donde el quería, non era, vamos, iba en GPS porque eu non fixen nada onte. Pero hoxe a verdade é que antes sí que o pasei moi ben, pero ahora non vin tan centrada como vin na anterior. Entón dixen, bueno, a chegar arriba. O mellor tempo da fin de semana para ti é 2:07, o segundo mellor tempo, pois do sábado neste caso sería a 2:17. Bueno, tempo combinado, habrá que ver onde te colocas. No, a verdade é que non sei onde estamos, non é unha subida que viñéramos atentos aos tempos, porque, bueno, na estrada o coche non nos iba ben, vimos un golpe e tal, e agora sí que parece que o coche que vai, entón agora a volver a coller confianza eu co coche, e pouquiño a pouco volver a soltarnos. Noraboa, e mirámonos logo abaixo. Ímonos con este E36, o de Jesús Manuel Rodríguez, que xa nos agarda aquí na porta do coche ben disciplinado. Que tal a fin de semana? Como se deron as cousas? Bueno, ben, que pasa que onte a mellor tempo fixen a de entrenos, que ao final non entendo porque non conta tamén, para iso pagamos para correr tamén a de entrenos, pero despois xa soltouse o cable do acelerador na primeira oficial, e xa nada, e na segunda pilloume cas rodas de seco mollado e isto non hai que non leve.
De feito, se estou saindo adiante con mollado incluso, porque senón deriva moito, a subida resbálame moito. Climatoloxía xogou a semana pasada. Sí, a min pilloume cas rodas, de feito, pilloume con blandas adiante e con medias atrás, pero ainda así cas blandas non me agarraban adiante nada, e o coche marchaba de morros. E estes coches non marcha de morros, non hai moito que facerlles. Bueno, pois mira, tempo para ti nesta última subida que non informamos espectadores, 2:07.7, mellorando os cronos da fin de semana. Graciñas e mirámonos abaixo. Moi ben, moitas gracias. A vos. Bueno, pues buscamos máis protagonistas, buscamos máis nomes. Neste caso, pues, o propietario, ou mellor dito, o piloto deste Clio RS, Anxo Blanco. Anxo, fin de semana con chuvia e agora con sol, dos complicados. Pois a verdade é que sí, era mellor o sábado non correr e correr o domingo, porque a verdade é que a carretera hoxe estaba espléndida para correr. Xa se ven nos tempos que baixáronse bastantes segundos, entonces pois contento. A verdade é que o coche responde, vamos aprendendo, somos como quen di novatos, e quitándolle medo tamén o pedal do freno tamén. Bueno, un tempo, a verdade é que moi homologable para a altura de inscritos no que estás, un tempo de 2:04 para ti. Non tes nada por que sentirte avergoñado ni nada, hai que botar peito fora. Exactamente, eu estou tranquilo, veño a pasarme o fin de semana e gastar os aforros que se teñen e o que hai, o sea, tampouco non hai que pedir moito máis. Este deporte vai diso, de pasalo ben e gastar cargos. Exactamente, de gastar cuartos. Pois graciñas e mirámonos abaixo. Máis protagonistas como o Ford Sierra 2.0, Ángel Piñeiro. Que tal, que nos espera aquí un pouco agobiado polo sol, ¿no? Porque fin de semana de chuvia, ver aquí, isto non era esperado. Os a verdade é que fai un calor que non se esperaba, por lo menos eu. Mira, mirando os tempos, mellor tempo ao fin de semana, 2:18.3. Onte non podemos correr. No, aparte de non correr, é a primeira vez que corro, realmente, vin a probar o coche e a mirar que o que se pode facer. E a claridade é disfrutar e punto. Non me queda outra. E disfrutei bastante dela, a verdade. Eso é importante, se un disfruta, paso ben e ir progresando. É o que vimos, a disfrutar e pasalo ben e o que diste, ir progresando e cada vez pois mirar a ver que se vai facendo con el e pouco a pouco. Pois aí, animarte e vernos abaixo. Vámonos cun clásico, vámonos con un nome que sin dúbida é sinónimo de montaña, é sinónimo de automobilismo. O señor Juan Carlos Villanueva, señor Marabú. Marabú, outra carreira máis. Unha máis. A máis, bueno, estar cerca da casa, pois xa hai máis motivos para estar aquí. Levan feito 4 subidas, levamos vida as 4 e intentaremos vir para as seguintes. Debe decir que eres unha das poucas persoas, creo que ti é un máis que estades nas 4 edicións. Sí, eu viñen xa a primeira edición, que foi hai 16 anos, e bueno, as 3 que fixeron seguidas. O medio tempo a fin de semana, evidentemente, desta última carreira, 2:08.5. A chuvia complicounos moito as cousas. Sí, bueno, ayer estaba moi difícil, subimos, pero bueno, hoxe tamén a mañá non contábamos que estuvera tan mollado e estaba, pero bueno, ahora ben. Bueno, pois nada, graciñas, enhoraboa por continuar dándonos sempre leccións de humanidade e de diversión na carretera. Bueno, vamos seguir intentando que disfrutamos moito desto, e cuanto se poda vamos pedir seguir disfrutando. Graciñas, e vémonos abaixo. Este home tamén era un dos que dentro do seu rango, dentro da súa zona da tabla, Joao Vázquez, marcaba sempre tempos rápidos, había que esperar a súa chegada á meta para coñecer que estaba pasando de verdade na carreira. Pechou sempre tempos nestas, xa desde onte, marcando tempos por debaixo dos 2 minutos. Eres dos rápidos desta zona dos inscritos, non? Sí, este coche, antes de máis, buenas tardes. Sí, este coche é un coche rápido nesta zona, é un coche rápido, pero me está cortando los 180 e non lo consigo dar máis. Lo ven cortando cerca de moito tempo, non lo dá para andar máis. Onte lo disfrutamos máis porque estaba de xuvia e este coche na xuva é bueno. E tentemos sempre dar un poquito de espetáculo aquí aos aficionados que lo gostan moito. Bueno, pero das espectáculo e dabas tempos, que iso é importante. Rebaixar o crono de 2 minutos creo que é unha barreira psicolóxica importante. E te sitúa cerca dos tempos da zona alta dos carrozados, que estaban en torno a 1 minuto 50. Un señor como Manolo Senra, que é un gran especialista. Sí, chegar ali ao pé dele já é bueno. Mas, como te digo, na minha classe são coches muito potentes. Não queremos comparar aos coches que me han passado à classe 3, onde havia coches como Manuel Serra, coches que são outros coches, não é isto. Este coche
É un coche que é para velocidade, pero tamén para dar un pouco de espetáculo. E neste fin de semana conseguimos fazer tudo. Divertir-nos, fazer divertir as pessoas e atingimos un pouco de velocidade que foi bastante. Pois graciñas pola diversión, graciñas pola velocidade e pola emoción e mirámonos abaixo na celebración. Vale, gracias a ti por vir aquí. Máis protagonistas, máis nomes importantes nesta subida a Tabodela, nesta cuarta cita a subida a Tabodela. Neste caso, Rubén Caeiro, con este 206. Antes de nada, comentar os tempos. 2:03.8 para ti, o mellor tempo da fin de semana. Unha fin de semana que comenzaba con chuvia que non era nada agradable. Non, para nada. Estaba moi delicado. Non estaba para correr. Había que subir, pasar e intentar facer o mellor que se pudera, pero sin asumir riesgos. Bueno, non asumindos, pero rematando e rematando logo ben. Este domingo, xa pudo correrse un poquinho máis. Sí, a verdade é que hoxe foi unha pasada. A de entrenamientos tomámola con moita calma. A primeira xa apretamos e agora pois intentamos manter, que era o que nos interesaba, porque a primeira vez que vamos subir a un podium, como segundos de clase, e para nós é unha vitoria. Pois noraboa, e a celebrar abaixo. Buscamos, dicía máis nomes, estou dicindo máis nomes e máis homes, que son maioría. Nos protagonistas nesta edición, neste caso, un home que nos personalmente coñecemos no Rally de Ourense, sendo compilotado, fixa de Bose, por Diego Félix, e aquí está, facéndonos disfrutar da montaña, levando este Suzuki Swift. Señor Antonio Mosquera, como se deu a fin de semana? Como vivimos? Ben, estaba un pouco mollado e eso foi o problema, pero o resto divertímonos, que é o que vimos. E pouco a pouco progresando nos tempos, porque ao final, este crono final de 2:09 está moi ben. Home, está ben, tamén o piso está algo máis seco. Estaba para correr. Exactamente. E o que vimos é divertirnos. Nos agradecemos que viñeras a divertirte connosco e vémonos abaixo na ceremonia de premios. Vale, gracias. Bueno, antes falábamos con María. Rocío Lorenzo é ese outro nome de muller que se pode ver nas estradas da montaña galega. E aquí temos co seu Peugeot 206, vendo as referencias dos tempos. Evidentemente, ti tampouco eres, igual que María, das que non progresache ao final neste último tramo, non aproveitaches as sequedades. Anduvo o coche, non me quiso andar nas últimas, non subía de voltas aquí, cando chegamos non subía de voltas, quedou en 7000 e non andaba máis. Sabes, cando lle quedaban esas 2000 voltas para progresar, pero o coche dixo, eu non quero andar máis. Foi problemas mecánicos, moi ben. Estaba ese segundo e medio, non? Sí. Nada, houbera baixado aí bastante e tal, porque aquí na zona rápida viñamos en sexto corte e agora non hubo maneira porque non quiso o coche, non porque non quixera eu, máis que lle daba o pedal abaixo, non hubo maneira. Vémonos na seguinte e a divertirse. Veña, gracias. Pois mira, Rocío Lorenzo, outra das mulleres, as dúas mulleres que estaban aquí presentes como pilotos. Agora o tempo e o turno é para Javier Vidal, a quen temos a fronte as cámaras co saxo. Bueno, iba a ver os tempos en primeiro lugar. Boas tardes. Vos medios días, ao final brillou o sol. Sí, saleu o sol e a carreira agora puxose moito mellor. Onte cando empezamos na manga de entrenamientos era todo moi deslizante, era peligroso arriesgar e había que ir tanteando, pouquiño a pouco mellorando tal, a medida que avanzaban as mangas puñese mellor a carretera e así foron os tempos mellorando tamén. Agora nesta manga, con todo seco, a confianza é superior e sempre apretas máis. Sí, mira, comentando con os espectadores, a manga anterior un 54.6, nesta un 53.5. Tempos de referencia como un home como Manolo Senra, un segundo por kilómetro perder ante un TCR, pois oye, está moi ben con saxo. Sí, está moi ben, o coche estou moi contento con el, home, é mellorable, pero bueno, é un coche moi equilibrado e deféndese ben nas carreiras. Ora, aquí ahora mismo que as condicións que temos na pista, os coches con motor, os BMWs e os turbos, é imposible collelos porque despegan. Bueno, pois noraboa por vir a divertirte, por vir a sacarlle toda a competitividade deste coche e mirámonos abaixo. Moi ben, gracias a vos. Mira, confírmase sempre este dito, de que a peza máis importante dun coche é esta que vai entre o baquete e o volante. Ao final é o que manda, Señor Carlos Rodríguez, vente aquí connosco que podamos falar un ratiño. Ti tamén eres un home que na fin de semana fuches progresando hasta un tempo de un 54 que tamén está moi ben, Sí, bueno, os tempos siguen sendo lentos con respecto ao ano pasado. A pista tampouco estaba para
porque aí na mitad ainda hai un par de curvas algo húmedos, pero bueno, o resultado é bo, marchamos contentos para casa, creo que xa co campeonato sentenciado, igual que Javier, creo que non se pode pedir moito máis. Bueno, unha cita de fin de medio de tempada onde aínda queda moito que contar, non? Creo que hai que correr moito todavía, non? Sí, home, sí, claro, está claro que nós non paramos agora, non? Non paramos agora, non facemos o campeonato completo, todo o que se poida correr, que é o que nos gusta, é o que vamos a facer. Pasámoslo ben, vimos en familia, conocemos xente, pasámoslo, bueno, o das carreiras, non? É un modo de desestresarse, non? Do día a día laboral. A vida do montañeiro de fin de semana. Sí, vamos. Pasa que, claro, chegas o domingo á tarde a casa que non podes cos collós. Entonces, para que non vamos a engañar? Isto, a ver, é un hobby, non quita ser un hobby, pero ao mesmo tempo gastas moito diñeiro, moito tempo, e mañán hai que levantarse e ir traballar. Como a todos, amigo, como a todos. Grazas por vir a divertirte e descansa un poquinho. Gracias a vos. Imos con máis nomes. Outro que daba espectáculo nos tramos. Que cando pasaba levantaba, facía jalear o público. Kevin Cid, que co BMW, amigo, boas tardes, levantabas a xente onde estaba. Bueno, intentábase facer o que se podía, ao final estáse probando o coche, bueno, pouquiño a pouco, as cousas van salindo ben, e bueno, despois de salirnos aí no Pazo de Tizón a pequeniña salida de pista, pero bueno, hoxe contento. O tempo bo, un 54.5, boa referencia, non? Sí, para nunca facer montaña, e bueno, o coche está recién montado, e eu sin rodaje, sin kilómetros, perfecto. A verdade que estou moi contento. O medio que te podes levar para fin de semana e coñecer un montón de xente que é totalmente diferente dos rallies, Totalmente, sí, a subida da casa, a xente animando, os patrocinadores moitos daqui, eso é o mellor que hai. Se non hai cuartos que o paguen. Bueno, pois agora a disfrutar, a descansar e a prepararse para a seguinte. Vámonos con este BMW 3000 Ti. Nos temos por aquí o seu protagonista, que achega xa Ismael Martínez. Vamos cos seus tempos. Mira, comentamos os seus tempos. Tempos de 1.51.8. Ismael, moi boas. Estábamos vendo o tempo, tempazo, non? Nesta última manga. Sí, bueno, nesta xa non botamos un pouco. Xa se miraba que a pista estaba para correr. Coñendo confianza. É que o do sábado non tiña nome. No, o sábado aparte tuvamos un susto na primeira de entrenamientos, entón xa costaba coller confianza. Entón pouco a pouco. Bueno, pois se ti estás contento, nos máis, porque ao final ver un coche como o teu nos gusta ver moito, nos gusta disfrutar nas carreiras e, bueno, ser un máis desta familia da montaña é fantástico. Sí, a verdade que sí. A verdade que hoxe tuvo fin de semana perfecto. Hoxe estuvo día bo para correr. Bueno, pois nada, ahora a descansar e a celebrar e acabar de recoller, que a xornada ainda non acabou. No, ainda non. Ahora que toca peor. Bueno, vamos buscando o propietario deste BMW E21, o señor Rubén Blanco, que tamén un home que dá espectáculo, un home que levantaba a xente tamén de onde estivera, que, bueno, que eso sempre dá gusto, non? Saber que cando pasas a xente se move, non? Onde está. Bueno, a verdade é que sí, sobre todo aquí a afición, que suele animar bastante. E ben, a verdade que vale a pena, hai subidas que, bueno, que non, a mí a veces non gusta moito pola organización e pola xente. Aquí a verdade que a cousa foi ben, todo rápido, sin mariconadas, como dixo eu, bueno, a verdade que contentos, acabamos e bueno, aquí estamos. Un tempo final nesta última carreira de un 50.8, moi ben. Bueno, como dicen algúns por aí, para tu edad non está mal, pero bueno, a verdade que, bueno, temos un 47 do ano pasado, pero este ano, bueno, non hai rodas tampouco, estamos aí con Josier e nada, temos que cambiar aí alineados e probar cousas porque non iba nada contento, sobre todo na estrada moi mal e bueno, se parece que demos un pouco a tecla, funciona bastante ben, pero bueno, perdemos un pouco a confianza esa que tiñamos e bueno, como para quedar terceiro aquí en turismo iba a ser complicado, tampouco nos arriesgamos moito, de históricos estaba ganado, entonces tampouco nos complicamos a arriesgar para dar un golpe mañán ter que andar a endereitar. Bueno, vémonos na seguinte e a disfrutar. Gracias. Gracias a ti. E tamén gracias ao seguinte protagonista, a Juan José Couceiro que con este GT Turbo tamén é outro dos que levanta xente, dos que son coches dos que apetece ver e cos que apetece disfrutar máis cando os tempos van saindo. Un 47.4.
Sí, é verdade, non está mal, se leu todo moi ben, bueno, non se deron chegado aos tempos do ano pasado, pero penso que foi un mal común de onte correr mollado, hoxe en seco, ao final pois, foron só 2 mangas en seco, e entonces pois, sempre non che dá tempo a coller toda a confianza das curvas e bueno, da circunstancia da carreira. Bueno, nos encantados de disfrutar do coche, vámonos ver máis ao longo da temporada, así que espero que sea así, non? Sí, eu penso que sí, intentaremos fazer as 2 que quedan ou as 3, non sei se hai 3 ou 2, pero intentaremos las facer e bueno, eu alegro-me moito de que a xente disfrute, porque eu tamén disfruto cando disfruta a xente, claro. Bueno, pues grazas e vemos abaixo. Moi ben, gracias a vos e máis a afición. Esta importante mensaxe, grazas á afición, a que enche trazado, que se apostaba nos kilómetros cronometrados, nos 3 kilómetros 700 cronometrados deste, aquí temos a Juan Manuel Carballo, este 131 que é unha auténtica maravilla. A quen di, este é un coche bello, este é unha cousa, coche bello. A xente non sabe o que fala, isto é unha auténtica máquina. Bueno, é o que hai. Bello claro que é. A que digan que é bello non minten, que bello é. Bueno, pero xa máis de un gustaría sacar este 1.53, Bueno, sí, é o que dá, non dá máis. Ahora viñamos a todo o que daba, verdad, ahora a carretera estaba ben, pero o coche é o que dá, non dá máis. Esta é unha carretera para coches moi potentes, con moitas rectas, e este coche non está pensado para eso. Pero bueno, é o que hai. Un trazado moi técnico e rápido, como te decías. Evidentemente aquí as mandai potencia, o demais non ten nada que facer. De técnico ten pouco. Aquí o que é 3 rectas e 4 curvas. As curvas estaban molladas, pasábanse moi despacio, agora pasáronse un pouco máis rápido, pero as rectas é o que hai, non hai máis. Dependendo da velocidade punta que teñas, pois salen os tempos ou non. Nos encantados de poder ver coches como o teu en carreira, desexándote verte na próxima. Sí, verémonos en Ponte Caldelas. Pois ali estaremos, graciñas. Vámonos con un home que durante a fin de semana estivo sempre amosándose moi rápido, colocándose sempre, creo que na segunda posición entre os turismos, detrás do Porsche, marcando tempos máis que interesantes. Un 44.9 na anterior pasada, nesta cuarta carreira, un 45.3. Rápido toda a fin de semana. Sí, bueno, rápido o coche, que o coche ainda ten moito que mellorar, pero o piloto, bueno, o coche non, o coche a verdad que é impresionante, o piloto sí que ten que mellorar, acostumbrarse ao coche e podese mellorar bastante. De feito, ahora na última sí que hubiera mellorado bastante, o que pasa que se me apagou o coche na primeira paella, quedouse non sei por qué, e tuve que cambiar de bomba e de gasolina e volveu a arrancar e palmei bastante. Entonces, se fixen un 45, ese baixaba un 42 tranquilamente. Co cual, contento, moi contento. O coche vai moi ben, hai que gastar en rodas tamén, que é importante, pero bueno, o fin de semana, a verdad que moi ben. Non pensei que fora tan bo. Decías rodas, é verdade que tampouco son tantos kilómetros como para que se note tanta perda, pero o mellor un segundo e medio se notan as rodas novas. Sí que se nota, sí que se nota, e rodas adecuadas para montaña, claro, que eu ao final veño con rodas usadas do ano pasado, de rallies, non son rodas de primeira marca, entonces tampouco, pero bueno, ben. No, tampouco é unha subida que se note tanto, que se penalice tanto por non ter rodas. Porque... Xa para pechar, te conto un secreto. Os de arriba de turismo estaban botando sempre un ollo o tempo que vas facendo ti. Sí, supoño que sí. É o que fan eles tamén. Pero bueno, pues graciñas e venámonos abaixo. Vamos continuar buscando máis protagonistas. Ok, moi ben, moitas gracias. Vamos un poquinho rápido para intentar chegar a coller a todo o mundo, porque gusta nos recoller a opinión desde o dorsal máis baixo hasta o máis alto, ou ao revés, non sei como se di nestes casos. Agora que temos o dorsal 26, máis ou menos mitad de tabla, Alexis Souto con este Clio, tamén un home que deu espectáculo e que, bueno, has corrido moito a fin de semana. Bueno, sí, o tempo ayer non estaba moi bo, pero hoxe axudou. Claro, de rodas tampouco andamos moi ben, que non hai rodas para os coches. Para ningún, vamos. Sí, é un mal da montaña neste momento. Non temos onde comprar hasta en siquiera. Bueno, os teus tempos, vamos comentalos, un 52 correndo na terceira carreira, na primeira dose, e un 49 agora mesmo. Unha boa referencia. Sí, unha boa referencia. Esperábame máis ou menos este tempo con este coche. Nada, perfecto. Bueno, pues nos darte a noraboa por finalizar facendo ben e por dar espectáculo no trazado. Moi ben, igualmente para vos. Imos con máis protagonistas, imos con máis nomes. O seguinte é o señor Ángel Freire, con este XSCC, que tamén se deixaba escoitar e ben ao longo dos 3 km 700 de Tabodela. Sí, estamos de estrena, o coche é a primeira carreira que corre con el, o coche é o piloto, eu
Debutei o ano pasado no Furriolo co Saso de Maki gustou a experiencia, busquei fixemos unha XSCC que é o máis asequible que penso que podo facer hoxe para o meu bolsillo non daba máis. Bueno, non dá máis, mira, o que deu foi un 49.8 nesta última carreira, mellor tempo da fin de semana. Sí, está ben, oye, pareceme xa un bo tempo para ser a primeira carreira, o coche novo, todo novo, non o conocíamos para nada, ben, penso que é un bo resultado. Bueno, pois o debut, noraboa. Gracias, un saludo. Vamos con Nissan 350Z. Si falábamos de que sonaba o AX-SCC, o Nissan tamén ten un sonido que é peculiar e característico. Atronaba en algún momento entre as árbores, incluso se podía confundir hasta co Porsche, Bueno, é distinto o sonido, pero sí que tronan os dous. Jesús Vázquez, que marcou un tempo desta última carreira de 1.50. Sí, bueno, cambiei unhos reglajes para probar unhas cousas, o tempo xa tiña feito de antes. Un 48. Un 48 xa era, para min, o mellor tempo que podía facer aquí hoxe. Vamos a seguir o campeonato, verdad? Bueno, as que se podan. Depende un pouco, bueno, das circunstancias de traballo, de todo eso. Pero as que podamos sí que vamos a ir. Bueno, pues aí estaremos e te recibiremos. Graciñas a ti. Javier Carballo, que tamén é un home o que a afición pregunta sempre por él, como van os tempos de Javi, como está Carballo, como vai o Escort. Bueno, pues mira, xa vamos comentarlles como vai esta última manga, un 48.037, un coche que é unha delicia ver, Sí, señor. Hoxe ben. Se estuvera ayer así, podríamos haber feito algo mellor, pero bueno, ayer había moita auga, estaba inconducible. Estaba inconducible para nós. En esta manga, bueno, na outra xa fixamos un bo tempo, nesta baixamos o tempo que tiñamos o ano pasado aquí, e bueno, non hai moito máis para onde. Aquí fai falta moita velocidade a punta e nós non a temos, entonces hai que colocarse onde se hai que colocar. Bueno, pero o coche dá todo o que dá. Dá todo o que dá, sí. O coche, vale, portouse ben, tuvemos aí unha pequena avería de ayer para hoxe que tuvemos que cambiar a bomba de auga, pero o coche portouse genial. O coche portouse genial, a carretera ahora estaba para correr, e verdadeiramente pensei que indeba baixar algo máis nesta manga, pero bueno, non se cometeron errores, non creo que se dera baixado moito máis. Son distancias cortas que ao fin e ao cabo é moi complicado baixar segundos. Sí, é moi complicado, aparte ten esas zonas tan rapidísimas que ves a fondo en sexta cortando en 3 ou 4 sitios, tes 4 curvas no medio, entonces non hai donde rascar, sabes? Por moito que te arriesgues a entrar nesas curvas fuerte, eu penso que máis fuerte do que entrei hoxe nesas curvas non dou entrado. Entonces nas retas iba a tope, o tempo é o que hai, non hai moito máis ponde escapar. Noutras subidas máis ratoneras, pois a mellor estamos un pouco máis arriba pelexando, pero nestas subidas rápidas non podemos pelear con esa xente. Bueno, pues graciñas polo espectáculo, grazas por facernos soñar de novo con vehículos que algúns que temos un pouco máis de anos pues nos recordan a anos pasados. Bueno, pois encantado. Graciñas e máis protagonistas, a ver se temos a ocasión de falar con Jacobo Andújar. Están os pilotos, para os que non os besades, están refuxiándose un pouco a sombra aquí dunha árbore que nos acompaña. Pouca sombra topamos. Jacobo Andújar, que tivo, bueno, non sei se problemas, tivo problemas na xornada de onte, máis aló da chuvia, hoxe cun tempo final nesta última carreira de un 50.8, problemas onte, pero hoxe un día feliz. Sí, hoxe recuperando do onte, pero bueno, con calma e acabar o fin de semana inteiro. Que pasou onte? Na primeira, cando pasei meta, xa me rompeu o motor e gracias a Maki, trouxeme un de Vigo e temos montado por hoxe onte toda a noite. O que son as carreiras? Sí, unha putada, basicamente. Bueno, dicíamos antes, non sei con quen dos invitados, con dos participantes, decíamos, desto vai as carreiras, de divertirse e gastar cartos. Sí, no, por gastar este ano vamos ben completos, sí, deixámoslo caracross porque estábamos gastando moito e agora parece que empezamos tamén a gastar. A ver se te vemos no carcross, que tamén nos daba gusto. Sí, no, a ver, para Cunte a ver se hai xoverte. Bueno, pues iremos falando, iremos véndonos. Graciñas por estar na montaña. Gracias a vos. Máis nomes, o nome que pilota este BMW 335i, Jonathan Álvarez, que xa nos acompaña, se incorpora a esta retransmisión da Federación Galega de Automobilismo en directo para a canle de YouTube. Vamos a revisar en primeiro lugar os tempos, porque evidentemente onte superando os 2 minutos de maneira sobrada porque a chuvia non deixaba correr, pero hoxe baixando a un 54.5. Podíamos dar un poquinho máis ou estamos hai que corregir cousas? Non había moito máis marxe de maniobra, a verdade. Polo menos dentro do meu punto de vista. Despois,
seguro que algunha cousiña se pode mellorar no coche, pero bueno, e eu como pilotaxe igual, levamos 3 probas solo, somos noveles en isto e bueno, vámonos contentos. Ademais do contento que te podas levar, que sacaches en limpo do fin de semana? Entre a chuvia, ahora o sol… Foi bastante cambiante, a verdade, a carreira, porque sábados hubo moita choiva, estuvo o tempo moi cambiante, que si seco, que se mollao, montamos seco sábado nas 3 pasadas, hoxe na de entrenos mollao, o coche iba moi ben, despois seco de novo, moi variante o tempo e moitas cousas para aprender, sobre todo con tema de neumáticos, sobre todo. Bueno, pues a seguir aprendendo e a facernos disfrutar a nos, os aficionados, destas cunetas. Grazas e ata a próxima. Moitísimas gracias a vos. Temos agora aquí unha das unidades posiblemente máis singulares do campeonato, unha unidade que non é normal, non é habitual, non? Si como noutras latitudes, o mellor, máis midgets poden verse, aquí en Galicia eres dos únicos. Sí, son dos, bueno, queda outro máis en Lugo e pouco máis. Estuvo complicado, salíme na primeira de entrenamientos e xa non confiaba xa nas rodas ni en nada. E bueno, esta última, ainda corrimos algo, pero tiña que haber dúas máis de seco polo menos. Vamos contar a audiencia o que fixo Gus Mandado dentro desta carreira, nesta última carreira, cuarta da xornada, da fin de semana, 2.055, pode dar un poquinho máis este coche. Sí, vai ser. Bueno, pues aí desoxidarse un poquinho. Bueno, esta última se hai outra, baixo outros 5 segundos tranquilamente. Xa na primeira oficial xa lle baixei abaixo, que as cousas é o que teñen, chuvia, rodas e todo, vir coas rodas daba pa sol, pero vir coas rodas de mollao, sin rodas de mollao, sin nada, é o que hai. Bueno, pois nada, sorte e a divertirse e ir como o titular deste Porsche que non se está connosco, por aquí sí que está, o señor Jorge Pérez. Estaba buscando, Jorge, os tempos que marcaras ti, porque evidentemente hai que pararse a ver os tempos, porque non sei, hai dúbidas sobre si conseguiches mellorar o tempo. Mira, un 38.8, mellor tempo da fin de semana, mellor tempo entre os carrozados, e metendo incluso segundos algúns dos monoplazas ou dos non carrozados. Bueno, sí, esta subida é bastante boa po coche, bueno, parou de chover e todo, bueno, cago piso ben, é unha subida que non ten baches, non ten nada, recorrido rápido, o coche que vai ben, e podemos facer ese tempo que o mellor con unhas rodas novas e a caixa un pouco máis corta que non ten a larga, igual podíase facer un pouco mellor aínda, pero bueno, eu creo que está ben e é suficiente para ganar. Fin de semana pasado por auga, un sábado pola tarde onde as condicións non estaban para correr, sin embargo a ti te gusta correr en auga. Sí, a mí na agua non tengo problema, tendo rodas, a mí gusta mandar na agua. Bueno, pois grazas por facernos soñar e disfrutar nunha carreira máis. Vémonos abaixo na ceremonia de entrega de premios. Veña, gracias a vos polo programa. Ímonos con outro nome que é un gran clásico da montaña. O señor que se senta no baquet deste 308 TCR, Manolo Senra, queridísimo pola afición, outro grande clásico da montaña galega. Manolo, dá sensación de que o Maxi te bota de menos, ou ti botas de menos o Maxi. Non acaban de sair os tempos con este TCR. Sí, por suposto que saliron. Mellorei no tempo un segundo e pico do 306. Por tanto, xa agora non sei máis rápido. Falábamos un poquinho da experiencia de fin de semana, de verdad que nesta última carreira un 43.1, que é un tempo xa dos que ti non estés acostumbrado, pero bueno, falta todavía coller un pouco máis de ritmo, non, este coche? Hombre, por suposto que sí, o coche sí que dá máis, é un pouco máis, pero o coche ainda hai que mellorar en varias cousas, e por suposto que en zonas que sean así rápidas como isto, creo que é bastante máis rápido que o 306. Tú crees que este é o coche que pode intentar comerlle os tempos ao Porsche de Jorge? No, nunca será, que é outro coche completamente diferente, é un coche que sempre estará por detrás, non hai cabe dúda. Queremos verte nun Porsche tamén. No, non me gusta a tracción traseira. Eu creo que, bueno, non sei, eu creo que ti onde te sentes vas sempre recibir o apoio da afición e vas sempre a ser ben querido. Ganas temos de seguir vendo na montaña, que o Gallá nos acompañas durante moitísimos anos, sobre todo iso, con leccións de pilotaxe como que deches nesta última carreira especialmente, como despois dun fin de semana complicado pola chuvia, cando hai condicións para correr, sabes sacarlle o máximo ao vehículo. Home, tuve que adaptar ao coche desde o primeiro, date conta que os treneos, entonces foi un pouquiño a pouco adaptándome ao coche, nesta última quizás corri un pouquiño máis e aí están os tempos.
Miráramoste no máster en Forcarei con esta unidade. Dice, cando sacará Manolo TCR? Chegou o momento. Vai seguir co resto da temporada con el? Depende, en unhas carreiras irei con esta, outra co 306. Bueno, pois agardando a sorpresa, nos vai gustar de calquera maneira calquera das monturas. Sorte para as próximas. Gracias a vos. Vamos con máis nomes. Saltámonos o coche. Non sei se Maki quere formar parte da retransmisión. Marchou ahora mismo. Bueno, pois a ver se apoiamos despois. Vámonos co seguinte protagonista, que era o primeiro dos Carcross, o primeiro dos que compiten na categoría de non carrozados. Estamos falando do Dorsal 16, estaba buscando aquí referencias do Dorsal, que coche iste? Dorsal 16, o que pertence a Martín Ferreira. Martín, cun tempo final de 1.59, conseguiche finalmente baixar desa non sei se límite mental de 2 minutos, non? Sí, bueno, a verdade é que na anterior pois tuvemos un pequeno problemiña aí, non decidimos non salir. Bueno, pois moi ben, para min a experiencia foi moi boa, xa que isto foi agradecerlle ao meu equipo que foi deixarome o Carcross e todo para salir aquí, como experiencia da primeira vez e tal, pois nada que decir, non? Unha experiencia inolvidable, vamos. Ahora repetimos na próxima en Puentecaldelas ou en Vilar de Barrio, nas que podan quedar? Non, estamos facendo a Copa Criterium 1000, entonces pois vamos a salir na Ribeira Sacra e a montaña, pois como toma de contacto estuvo moi ben, pero xa che digo, foi gracias a esta xente que se portou con nos genial e deixáronos o coche, entonces nada máis que decir. Bueno, pois agardando a túa próxima participación, estou seguro que nos volveremos ver, se non esta tempada, na seguinte. E nada, sorte, agora descansar un poquinho e vémonos na ceremonia de premios. Moi ben, moitas gracias. Avanzamos entre os Carcross, avanzamos entre os non carrozados. Neste caso, falamos con David Rosende, un home que co seu Carcross, co seu Labase SX01, que é outra das unidades Labase que temos nesta carreira, tamén marcaba tempos interesantes, baixando, incluso baixo a chuvia deses 2 minutos, que decimos que é un pouco techo mental, non? Se baixabas de aí empezabas a correr, e pechando con un 50.0 nesta última carreira. Sí. Podíase baixar un pouco máis, pero bueno, nesta manga arriesgamos que as rodas, xa non había moita roda, houve aquí un par de escapadas nas enlazadas aquí arriba, podíase mellorar un poquinho máis o tempo, pero bueno, contentos de non facer montaña, agora de repente por facer 2 probas na casa e ter 2 podiums, pois bueno, que máis se pode pedir, non? Vir, disfrutar o fin de semana, non contábamos de que agora a última hora se puxera este día, ainda eu contaba de que tuvera o asfalto bastante húmedo, pero ben, moi contentos. Bueno, pois se aínda non estabas totalmente preparado para as condicións, vamos, máis mérito todavía nos tempos. Sí. Non queríamos estar máis arriba, pero bueno, falta un poquinho de chicha, non hai máis, e as rodas ora xugámonos unha mala pasada, como dicimos, pero resultados. Vémonos en Puentecaldelas. Contamos salir en Puentecaldelas tamén para a semana, se déramos, a ver se damos salido en Portas, pero bueno. Cross que estades en todas, que estades no autocross, que estades no rally mix, na montaña, en todas partes, acabarades nos rallies. Ojalá podamos acabar nos rallies, pero de momento sí, hai que probar, o que Portas tiña moitas ganas de salir, porque me levan pedido hai que arrancar o traballo tamén e a ver como se pode facer, a ver como gestionamos para poder ir. Puentecaldelas, sí, contamos de poder salir en Puentecaldelas este ano, a ver se temos aí un RX medio terminado, se nos dá tempo de telo listo, montado, pois probarémoslo ali, se non saldremos co SX, sin problema. Bueno, pois nada, sorte nas próximas batallas, por o momento, enhorabuá. Vale, por moitísimas gracias a vos. Temos que falar agora con Giovanni Iglesias, que por tempos tamén sitúase en un tempo de 1.54 nesta última manga, un 54.0, vos tempos, podríamos mellorar un poquinho, non? Podía ser meus, sí. Que nos pasou agora nesta última con Seco? Que vou máis confiado e vou máis tranquilo, máis. Mollado para mí non me dá confianza. Foi unha pequena locura onte, porque ademais non é unha chuvia franca de, bueno, pois chove a rabiar e todo o mundo está, sino que chovía un poquinho, paraba, humedecía, secaba, volvía a chover. Non había un margen de poder elevar. Non sabías o que ibas a topar na seguinte curva, entonces ibas máis desconfiado. Non sei, desexando que atopes esa confianza, que comeces a marcar aínda mellores e mellores tempos, miramos nas seguintes e vamos comprobando esa evolución. Sí, esperemos que sea mellor. Graciñas, e nada, a disfrutar. Veña.
Vámonos con, como decíamos, a segunda unidade, la base SX01, a de Beni Porto. Non te me quedes moi atrás, porque o coche este o teu. Beni, contame como foi a fin de semana. A fin de semana, imagino que complicada. Bueno, bastante bien. El tiempo de ayer un poco así cambiante y eso. Tuvimos ayer un fallo con el cambio que nos penalizó, pero por el resto bastante bien, bajando los tiempos. Hoy intentamos correr un poquito más y bueno, nos vamos ahí con una pequeña espina por ayer. Bueno, por onte, pero hoxe, con un 45-4, creo, un 45-5, tempo final para esta cuarta carreira, bastante ben. Sí, está bastante bien. Bueno, ahora o objetivo ir mellorando e progresando nas próximas carreiras. Sí, intentar a ver si cogemos aquí al amigo Alfonso. Amigo que está aquí esperándonos mirándonos con cara ese mismo. A ver que falan de mí. Pues vamos a ir con él a ver si nos conta que vai baixar un pouco non, hai que ganar por méritos, verdad? Que no baje tanto, ya baja bastante. Bueno, gracias a ti. Vamos a atacar ya aquí a un home que eu creo que tempada a tempada marca sempre un pouco a referencia entre os dos carcross. Esta, 2023, está sendo espectacular. Estás marcando os tempos, eu creo que en ritmos increíbles, ainda que podas baixar nalgúns ou podas gestionar mellor as carreiras, pero estás mostrando unha modalidade importante, pero non só na montaña, tamén te van os rallies, tamén te vai o rally mixed. Que te vamos ver no próximo, no karting, no autocross? Onde vamos a ver a Pisco metido? Non sei. Bueno, autocross non descarto a mellor unhas carreiras por aí, para o ano, non sei. Pero primeiro hai que acabar e a ver como acabamos. Eu non sei, estaba consultando os tempos, dicía non sei o tempo, un 46.0. Fin de semana complicado de todos os xeitos, Sí, bueno, ayer ben, a ver, a min a agua gústame bastante, é onde podemos apretar, a subida é bastante rápida. Bueno, hoxe un pequeno fallo aí coas rodas, fixenos penalizar en esta última, pero moi merecido. Ten aí Benito que corre moi duro e xa empeza a apretarme o cabrón. Hai que buscar novos trucos, non? Hai que apretar o izquierdo no. Bueno, pues nada, ahora a descansar, a disfrutar, vémonos abaixo na ceremonia de premios e vémonos nas próximas na montaña galega. Moi ben, moitas gracias. Buscando máis nomes. E agora falábamos durante toda a transmisión desta unidade de Forwing pilotada polo señor Yelko, que temos aquí que nos enrollamos cos cables, quedando espectáculo, unha unidade fantástica. La verdad que la estrenamos, tamén yo debuté hoy, nunca había corrido ni rally, ni montaña, ni nunca había conducido un coche, un CM. La verdad que lo primero darle las gracias tanto a Más Taller como a Suso, a López. También darle muchas gracias porque me dejaron probar el coche y debutar aquí con él y aprender, que eso es lo que estoy hoy. No miré ni tiempos, no sé ni los tiempos que hice en todas las mangas, ni me importa la verdad. Fui de menos a mi novia, a Lucía, y nada, nos veremos en la siguiente. Pues así me gusta. Graciñas. E vamos a continuar antes de que vaisedes para recibir a todos os participantes. Graciñas. Gracias a vosotros. Dicía que íbamos a continuar Bernardino Lorenzo, que tivo problemas durante este fin de semana, un veterano da montaña, pero que non está xento de que pasen cousas. Problemas, non? Non libro de ningunha. En todas as carreiras teño algún problema. Non sei por qué, a ver se cambia un pouco o tema, senón haberá que cambiar, dedicarse a outra cousa. Outra cousa como autocross ou como rally mix. O non, xogar ás cartas ou algo. O dominó. De cabeza, o dominó, exacto. Sí. Bueno, eu creo que son momentos da vida, pero que... Levo bastante carreiras, sí, sempre con problemas ou accidentes, que é o pior, sabes? Pois ainda que son pequenos, pero desmoralizan, non? Eu veño aquí a divertirme e a verdade acabo moitas veces aburrido, cansado, sin ganas de volver. Pero bueno, é o que hai, é o que me toca e non queda outra. Bueno, nos animarte todo o que podamos e verte na próxima con mellores resultados. A ver se hai suerte, igual vamos. Venga. Graciñas. Graciñas. E vámonos con Jonathan Abadín rapidamente, quedanos moi poucos coches para completar as entrevistas. Jonathan Abadín, tamén que con este CM Barqueta Outeda, pois tamén facendo un bo papel, non, nesta subida. Bueno, sí, volvendo despois dun ano que levamos desde Vilar de Barrio e de parón, nada, collendo algo de ritmo de cara a este ano e fuera.
Como viches as cousas o sábado, sobre todo, porque é onde estivo complicada a cousa, non? Sí, o sábado estaba para pegar un golpe fácil. Entonces nada, tomámoslo con precaución, pouquiño a pouco, e nada, hoxe estaba para correr, pero bueno, salí mal na manga anterior, e nada, pouco a pouco. Bueno, pues na próxima, si nos vemos en Ponte Caldelas, pues no, máis sorte. Non creo que vá a Ponte Caldelas, a mellor facemos Vilar de Barrio outra vez, que a fixe un ano pasado, e este ano queda por acabado. Pues vémonos en Vilar de Barrio, e sorte. Moi bien, moitas gracias. Juan González, que é o seguinte na lista aquí de convidados a pasar por los micros da Federación Galega de Automobilismo, pois que con este CM tiñamos ganas de atoparnos con el en persoa, é a primeira vez que facémolo pois nos aquí en persoa nas carreiras, pero seguíndote de cerca cunha evolución moi positiva, non? E aínda se pode sacar moito máis deste CM, verdad? O de Speedcar. Sí, todavía hai moito margen de mellora. Ademais, bueno, estamos subindo con neumáticos usados, estamos aproveitando co que nos viu o coche, casi hasta que quede a cero, porque, bueno, este ano vamos moi xustos. Pero, bueno, evolucionando, aprendendo con cada kilómetro que facemos, contentos. Parece que, ademais, que está se nos dando bastante ben, así que, bueno, vámonos contentos, que importa. Sí, nos miramos os resultados e vemos que van acompañando un pouco, ¿no? Evolucionando e van situándote en zonas interesantes da tabla. Sí, aquí, oye, creo que facemos un sexto da general, que está bastante ben, bueno, facemos segundos da agrupación 8, porque, bueno, os que están diante tamén se xente que vai moi fuerte, e leva moitos anos cos coches. Xa che digo, balance aí na primeira manga, estar aí ao mellor no tempo deles, pero sí que vamos baixando tempo en cada manga que facemos, e iso penso que é importante, non? Ir rodando, ir facendo kilómetros. Cara no que ven, pois facemos algo un poquinho máis interesante. Bueno, vémonos en Ponte Caldelas. Sí, seguro. Aí a la casa hai que estar ali. Pues nada, a disfrutar, ahora a descansar, en Ponte Caldelas a disfrutar. Claro, gracias, veña, gracias. Vámonos con Pablo Rey, outro nome que sempre dá gusto velo nas carreiras, un home que montañeiro de pura raza. Como foi este Fórmula a fin de semana? Bueno, pois a verdade é que estamos moi contentos, o coche funcionou moi ben, despois de tanto tempo, do parón todo, que levaba moito tempo sin correr, pero moi contentos, non esperábamos estar tan cerca de Jorge e de Abraham, bueno, disputámoslo hasta a última manga, moi divertido, pasámoslo moi ben. Eu creo que é a mellor lección, non? A diversión é o mellor que podemos facer. Se logo salen os tempos, mellor todavía. Sí, lógicamente, o sea, que non lle gusta ganar o máis arriba posible, pero sí, dentro de que cando corremos está todo ben, pois divertirse creo que é unha moi boa faceta. Bueno, pues graciñas, vamos a rematar cos tres últimos que nos quedan aquí para falar con eles, permitirvos a baixar. Vámonos con Jorge Fernández Vilarchao, que vendo que fixeches, Jorge, esta fin de semana, que posibles golpes ou accidentes pasados non te pasan factura. No, a verdad que viñamos pe aquí, pegamos un golpe gordo na estrada, a verdad, fixemos un pouco de daño hasta físicamente na cadeira. Esta semana estuvemos reparando o coche noites e noites e noites, a verdad que só ter o coche aquí hoxe xa foi un logro. Logo a pelexa con Pablo e Abraham, vamos, pasamos en grande os tres, darlle enhorabuena, pois son uns pilotazos da hostia. E nada, moi contentos porque ao final un segundo posto, que casi, bueno, non contábamos con il, sabíamos que íbamos a estar aí, pero bueno, ao final o vir dun golpe tamén costa un pouquiño, e ben, moi contentos, moi contentos. Se tío pasache ben con esta pelea, nos desde fora máis todavía, así que para a próxima esperamos verte xa en Ponte Caldelas e facernos disfrutar novamente a todos. Intentarémoslo. Pois moitas gracias a vos, e gracias por o que estades facendo para promocionar a montaña, que dá gusto, así a verdade, Bueno, pues gracias a vos que sodes os importantes. Vámonos co penúltimo nome importante que temos pendente falar con él. Pois o señor Abraham Vázquez de Celanova Motor, con este Fórmula que, bueno, es un home tranquilo, un home que supo correr, que tuvo as súas oportunidades de estar un poquinho máis arriba. Pelea interesante con Jorge, con Pablo, fin de semana das boas, verdad? Sí, estas carreiras son as que molan. Nos onte estábamos un pouquiño descolgados, que non corría ben o coche, non tiña presión de gasolina. Chegamos un pouquiño tarde á carreira, a verdade. Hoxe estuvemos algo máis cerca, pero non estar loitando porque sabíamos que as diferencias non íbamos chegar. Entonces tampouco darse ese plus de verdade de loitar con eles. Pero eles tuveron unha guerra moi chula. Na estrada estuve eu por diante, nas outras, ahora estuveron eles. A min así encantan as carreiras e ojalá que nas siguientes lle podamos dar nós. Pois en Ponte Caldela, nada, desate sorte e como mínimo meter presión e meter jaleo, meter ruido para que os aficionados disfrutemos máis. Sí, en Ponte Caldelas a tope. Veña, gracias a ti. Vámonos co vencedor da proba, co vencedor absoluto.
co ganador desta cuarta edición da subida a Taboadela, o señor Jacobo Senín, que ca súa nova proto, mira que maravilla, mira que estampa, que estética. Jacobo, fin de semana complicado na chuvia, pero cando se pudo correr, seches, aquí estou eu. Sí, un fin de semana complicado, pero de los que son bonitos porque, bueno, no sabes muy bien lo que vas a montar y cómo van los otros, pero al final decisiones y fueron saliendo bien todo el fin de semana. Como viviche a xornada do sábado? Bueno, la jornada del sábado era complicada, ¿no? Porque llovía para difícil, que patinaba muchísimo, pero bueno, fuimos sacando adelante los tiempos. Había expectativas sobre si rebaixarías o récord marcado ano pasado de un 21.8, quedaches a 9 décimos. Mira, Jacobo igual quere continuar no campeonato sin ter que reparar nada por arriscar máis da conta. Contanos, quen ganou dos dous? Pois ganou Luís, ganou Luís. Hai bastantes cousas do coche, saquei carga para ter máis punta e fixen varios reglajes e a verdade é que viña moi cómodo, pero cometín dous errores e sabía que viña nos dous primeiros sectores, viña en verde e viña máis rápido e perdín 2-3 segundos tranquilamente, entonces nada, xa sabía que estaba morto. Bueno, pois agardando, desexando xa que chegue Ponte Caldelas, poder seguir disfrutando desta auténtica máquina da montaña e loitando, como di Luís, contra o teu propio crono, que ao final é o teu rival. Sí, bueno, todo o mundo agora pensamos que sempre vai ser Vitoria récord, pero é moi difícil, non? Porque as condicións meteorológicas van cambiando e non todos os anos nin a pista está para batilo, nin incluso tes o coche que este ano o coche corre moito menos que o ano pasado e, bueno, as cousas van cambiando e cada vez é un pouco máis difícil, non? Bueno, pois noraboa, vémonos na celebración, vemos na ceremonia de trofeos e nada, agora baixar os coches e a descansar un poquinho. Moi ben, gracias. E en canto a todos vos, xa chega o jefe de seguridade, sacas entrevistas. Agora, o importante é a ceremonia de entrega de trofeos, que será a continuación. En canto baixen os coches, quedarán nunha especie de mini parque cerrado, xusto na zona like. Compartir, suscribirvos, comentar, iso é tamén importante para a montaña. Cuarta subida da montaña en Taboadela, cuarta subida de Taboadela, cuarta proba da montaña galega, en directo para todos vos a través da canle oficial da Federación Galega de Automovilismo.